Obras e Servizos, Plan Único... O pleno extraordinario celebrado onte permitiu a aprobación do Postplus da Deputación da Coruña para este ano 2025, no que ao municipio lle corresponden 1,7 millóns de euros. Dese total, uns 800.000 estarán destinados a gasto corrente e a cantidade restante á realización de obras. Nas actuacións incluídas con cargo ao dito plan atópanse a realización dunha nova grada no campo de fútbol da Guía, en Carreira, a renovación do parque infantil da Rúa Castelao, en Aguiño, a pavimentación da avenida Miguel Rodríguez Bautista e a ampliación do saneamento en Cristal, na parroquia de Olveira. No plan complementario incluíronse o saneamento da ponte, en Artes, a renovación da traída de auga nos Mosqueiros, a pavimentación e renovación da rede de abastecemento na Rúa Agriña, en Palmeira, a pavimentación da avenida Buenos Aires, entre a Rúa do Canaval e a Travesía, en Corrubedo, e a ampliación do saneamento nos Muiños, en Oleiros. O punto saiu adiante con 11 votos a favor, os do equipo de goberno, BNG, PBBI e Partido Socialista, e 10 abstencións, as do Partido Popular. Os populares criticaron a elevada contía destinada a gasto corrente, o que significará menos investimentos nas parroquias. Me parece importante que se conte coa participación cidadá.